Ben, como dicíamos onte, pois hoxe imos falar dos premios do Concello da Estrada. Non só temos 51 parroquias, que é moito, sino que ademais temos cantos premios literarios temos? 5. Somos o epicentro cultural de Galicia. Temos o premio Avelina Valladares. A ver, que me decís de Avelina Valladares? Unha muller que? Que foi unha muller que lle dou voz a outras mulleres. Unha muller que lle dou voz ás mulleres, moi ben. Temos o premio de xornalismo Reimóndez Portela. Temos o noso buque insignia, o Manuel García Barros. Un premio, que lle pase ese premio? Que é de narrativa, de novela, moi ben. O premio que vos decía a profesora, que son eses libros grandotes, que teñen ilustración. Premio Alberte Quiñoi, de álbum ilustrado. E o premio que dá nome ao noso Salón de Actos, que é o premio que foi o dramaturgo, o patriarca do teatro galego, o home que escribiu na Arxentina esa frase que a nós nos chega dentro ao corazón. Como era esa frase que é o lema do noso colexio do Focho? O mellor faro para impedir que os povos tropecen é unha escola. A memoria literaria está chea de vida no Concello da Estrada. Sábeno ben no Colexio do Fuxo, onde a rapazada medra tendo como referentes a autoras e autores locais que marcaron a literatura galega. E seguen a marcala. Manuel García Barros, xornalista e escritor anticaciquil, dá nome ao prestixioso premio a mellor novela, un galardón que leva outorgándose desde 1989. Séguelle o Avelina Valladares en poesía, o Manuel Daniel Varela Buxán en teatro, Manuel Reimóndez Portela no xornalismo e o Alberte Quiñoi, que dá nome ao premio de álbum ilustrado. Na Estrada, como estábamos falando, hai 5 premios, cinco premios que sitúan a Estrada nese epicentro cultural, eu sempre digo do universo, non? E non exagero nada, porque eu penso que non hai ningún concello con 51 parroquias e non hai ningún concello con 5 premios literarios. Estamos todos os estradenses e penso que tamén por orgullo da cultura galega, pois moi, moi honrados destes 5 premios. A cultura xorde donde sempre hai cultura. Obviamente, aquí sempre houve moitísimos escritores, ben de atrás, e a sorte, lóxicamente, temos en que o Concello sempre se implicou nos diferentes premios. O sea, sempre, dende o primeiro momento, dende o ano pues, 90, que foi o primeiro García Barros, me acordo que hai 4 ou 5 anos, pois apareceu a innovación de que faltaba na Estrada pois un premio dentro dos moitos que había, como era para nenos máis pequenos. E creouse, sin problema, dende o primeiro momento, por parte do Concello, o de Alberte Quiñoi, o de álbum deseñado, que está tendo un éxito xeñal, porque a parte era aquel de espazos. Espazos tiñamos a novela, tiñamos a poesía, o teatro, o xornalismo, pero faltaba iso. Pero eu creo que por que xorden? Pues simplemente iso, porque hai un afán cultural moi, moi, moi grande. Sempre dicimos que por esa Estrada casi é a capital a nivel de premios literarios en Galicia e sobre todo se o comparamos con concellos da nosa categoría, dos de máis de 20.000 habitantes. É un fío tanto cos que xeran literatura como tamén cos que as desfrutan. Por lo tanto, que vexan que as institucións como o Concello, como a Xunta, como a Deputación pois apostan dende as raíces, dende as escolas, dende os diferentes lugares e que nos imperan pois, de cultura e que poidamos pois, eso, contar con todos, tanto os que escriben como os que o van a disfrutar, pois é un fío conductor para que poidamos sementar cultura, idioma, lingua e valores galegos e tradicións que se poidan conservar e que se poidan manter na nosa, como nosa identidade propia. Estes 5 premios o que pretenden é
perseverar, a garimar, a loumiñar o cultivo da lingua galega, porque sabemos que o principal patrimonio que temos na Estrada, en Galicia, pois a parte da Torre de Guimarães, a parte do Pazo de Oca, a parte de todas e todos vós, que sodes os máis importantes, pois é a lingua galega. Tamén pretende, e isto é moi importante, estimular a escrita. Estimular a escrita, que vós sexades os escritores, as escritoras do día de mañán e que podeades gañar un destes premios. Estes premios literarios non só son memoria, senón tamén canteira. Un dos seus obxectivos é promover a literatura en galego. O Premio García Barros, creo que este ano son 35 anos de edición, entonces hai unha historia atrás do premio. O premio non é só unha dotación económica, que o é, un recoñecemento, un valor engadido, se queremos chamar así, hai unha historia detrás. Todos os premios teñen unha denominación ou un nome no que corresponde posiblemente a unha figura desa zona, dese concello, que foi relevante. A maioría deles sempre teñen que ver a maior parte da relación ca literatura. Entón, existe un fío conductor desde aquela época, diferentes contextos, evidentemente, ata agora. Pensou e pensou, camiñou e camiñou, pero nada se lle ocorría para pasar o tempo. Que as institucións pois fagan estas cousas, pois é como, non sei, nos dá pé aos xóvenes, por así decilo, a tamén pois ponnos tamén coa literatura, con tipo, todo tipo de concursos que se fagan. É moito, moi bo para os xóvenes para que empecen a facer cousiñas, que lle den premios e que digan, ai, pois mira, isto igual sí que se me dá ben. Vende para aquí, para dentro. Bueno, vedes aquí entón que temos os libros de Avelina Valladares, os libros do patriarca do teatro galego, Manuel Daniel Varela Buxán. Temos tamén este libro tan fermoso que é de Manuel Reimóndez Portela, un médico na aldea, e temos ali, como non, as aventuras de Alberte Quiñoi de Manuel García Barros. Nomes como de Avelina Valladares, Manuel García Barros, forman parte da nosa cultura. Mantelas con vida, pondo o seu nome nos espazos, nos premios, é unha forma de convivir no día a día con esa parte de nós. A cultura non só vive nos libros, tamén na xente. Eu teño a fortuna de estar aquí na escola do Foxo, e, pois, por exemplo, o noso Salón de Actos leva o nome de Manuel Daniel Varela Buxán. Hai unha aula que leva o nome de Avelina Valladares. O médico Manuel Reimóndez Portela pois ten tamén un espazo. A Estrada, mercede a estes 5 premios, pois é o epicentro cultural de Galicia e eu que me gusta ser poeta pois do universo. O mundo cultural da Estrada non só é os premios, é dicir, hai algo máis, decíamolo antes, que se presentaban moitas máis cousas, pero hai outra dinamización. É algo moi importante que sempre temos como referentes á xuventude, ás novas xeracións, porque o noso deber é transmitir a esas novas xeracións. Se non temos literatura, non temos cultura, non imos a ningún lado. Vivo nun lugar onde alguén alegremente pintou un arco da vella con ceras de cores por riba da Torre de Guimarães, onde as troitas xogan a pillar nas augas da Pinguela, do Liñares, do Regato do Xisto, do Umia ou do Bea, onde un garañón campa libremente polas bravías terras de Sabucedo, onde unha lenda escrito no fondo dunha lagoa sacra fai
resucitar un soño maravilloso. Vivo nun lugar onde podes cazar nubes no infindo ceo da Somoza, tendo como único testigo os sete mares, un lugar onde as estrelas da noite escintilan máis e máis, e o sol do día brilla máis amarelo que ningures. No atlas da vida, o meu povo leva sempre nome de estrada, e que vivo nun cruce de camiños onde as ilusións posúen sabor e color. Aquí nacín, aquí quero vivir.